aniversario do mestre Rogelio Groba. O mestre excusa a súa presenza e na súa representación nos acompaña Fernanda Flores, secretaria da Fundación Rogelio Groba. Convido a que suba ao escenario. Boas tardes a todos. O mestre Groba e máis eu temos dous cousas en común, nada máis. Unha que nos gusta a música e outra que non nos gusta moito falar en público. Só quería decir dous cousas. Bueno, primeiro agradecer o concerto, o cariño con que agasallades o noso amigo, o noso compositor de referencia en Ponteareas, en Galicia e en España, o mestre Rogelio Groba. Eso quede por diante, é un placer de verdade para mí estar aquí representando, aunque ainda que quédame moi grande, non? E outra cousa que me gustaría é preguntar aos membros da banda se hai algún que teña 13 anos. 13-1, sí? Ti? Vale. O mestre Groba, en maio do ano 1943, cando tiña só 13 anos, debutou como solista nas festas de San Cibrao, na parroquia de Sinzo, que creo que vos veides de ali. Non, vos sodes a banda de música de Sinzo. E o mestre Groba debutou nas festas de San Cibrao na parroquia en Confurzo, en Sinzo. Non é así? Vale, pois é algo que é para celebrar entre todos. Fixadevos que aquí solamente hai unha soa persoa que ten 13 anos e el con 13 aniños foi o solista da banda. É algo realmente moi curioso e quería animaros a todos vos a que sigades estudando, que sigades, creo que ese sería a mensaxe do mestre Groba, que sigades traballando, que sigades seguindo un pouco a senda que o mestre empezou hai moitísimos anos, alá no ano 1943, cando tiña só 13 aniños. Así que nada, moitísimas grazas e un placer. Graciñas. Moitas grazas, Fernanda. A continuación, convido a que suba ao escenario a señora alcaldesa, dona Cristina Fernández da Vila. Nada, sería para que acompañe ao viaxe de regreso Sí. e o noso mestre Rogelio Groba. Será entregado. Gracias. Gracias. Boas tardes a todas e a todas. Concelleiro de Cultura, Fernando Groba. Concelleiras e concelleiros da Corporación Municipal, Fernanda Flores, que nos acompaña hoxe en representación da Fundación Groba. Director e componentes da Banda de Música Juvenil de Sinzo, veciñas e veciños que nos acompañades hoxe neste auditorio, nesta conmemoración do 92 aniversario do mestre Groba, e tamén os veciños e veciñas que nos acompañan desde as súas casas, de xeito telemático. Dovos a benvida a todos a este auditorio e que sepades que é unha honra para nós ter esta celebración desta data tan sinalada. Como todas sabemos, o maestro Groba nace na parroquia de Buláns, como ben decía, o dos 13 anos ese dato eu non o coñecía, pero sí coñecía que con 17 anos xa dirixía a banda de música Unión de Buláns. A verdad que é un fito histórico da súa precocidade, non? E de que tamén a música o acompañou sempre desde ben cativo, desde que ten uso de razón, foi que de empezar non solamente a tocar, sino tamén a compoñer. De feito, é un dos autores máis prolíficos que temos, e das súas máis de 700 pezas creadas,
Moitas delas, a verdade, que nos agasalla todos os anos no noso Festival Groba. Para nós, desde logo, é todo un orgullo. E, aparte, con esa sensibilidade que lle caracteriza, transmite non solamente as sensacións, sino as súas emocións en todas as súas composicións, de todo o que lle acontece no día a día. O Festival Groba tamén hai que decir que esa é unha cita obrigada na nosa asenda, tanto cultural como musical, de Pontareas e de todo o país. De feito, cada vez gaña moitísimo máis prestixio e tamén moitísimas máis persoas que se achegan desde todos os puntos da nosa xeografía. En este festival buscan música clásica en directo, de boa calidade, evidentemente, con pezas do recoñecido compositor Rogelio Groba, e tamén valoran todos os solistas que solen acompañarnos en todas as edicións e en todos os concertos. A verdad que espero que hoxe Rogelio Groba nos este seguindo en este momento desde a súa casa en streaming, porque quero transmitirlle todos os saludos e todo o afecto de todos os que estamos aquí presentes e nos acompañan hoxe. Esta celebración tamén quere ter o recoñecemento e a posta en valor de todo o seu traballo e, desde logo, ese gran legado musical dos que estamos moi orgullosos todos os pontareáns. Pido, por certo, un grande aplauso para él. Quero agradecer tamén o esforzo e o traballo realizado pola Banda Juvenil de Sinzo e por esa peza tan magnífica que nos van a mostrar hoxe, composta polo mestre Groba. Seguro que pasaremos unha velada magnífica, unha velada musical. Quero lembrar tamén que temos a saída tanto calendarios como libros do mestre Rogelio Groba, editado polo Concello de Pontareas, e pasadeo moi ben. Disfrutemos moitísimo esta tarde. Grazas. De seguido, disfrutaremos dun concerto da Banda de Música Xuvenil de Sinzo, fundada en 1979 e actualmente dirixida por Javier Blanco González.
para moitos máis e que sigamos adiante coa súa música. Nada, pouco máis. Despedímonos con un último paso dobre. Que teñan moi bo 2022, que veña con moita saúde, a ver se nos respeta un pouquiño e que podamos seguir vindo moito máis auditorio e moitos máis sitios tocar. Graciñas e ata a próxima. Thank you.